que todo me ven ali. Da porque eu canto e choro, e por meu mal dia vi. E pero sea eu oro, muy grande reito fazi, caminho eu morro, sempre se pediela, e porca eu demorro en seu amor, por Deus de mi haja mercê, ca meu demoro en tal coita perderme. Qué bonito, Blas. Que tal, Blas? Moitas grazas. Qué bonito, de verdade. Séntate por aí. Por suposto. Vou apartar o micrófono. Qué bonito. Estaba preguntando yo aos meus compañeiros en que idioma estabas cantando. Pois estaba cantando nada máis e nada menos que en galego-portugués. Era galego-portugués. Galego-portugués. Era antigo ou... Sí, Bueno, ou antigo seja, é o do galego-portugués. medioevo, cando o galego e o portugués eran máis ou menos a mesma lingua, con diferencias regionais, Xa. sí, pero sí, unha lingua trovadoresca, unha lingua literaria moi culta, Claro. así que é a lingua das cantigas. Temos que dicir que é un verdadeiro privilexio, tanto os que estamos nos platós, como vostedes que están na casa, escoitar a este home, que mañá hai un concerto na igrexa de Santa Marta de Ortigueira, no que está Carlos Núñez tamén, e vas a estar ti, donde xa non hai maneira de conseguir entradas, non? Está todo... Iso xa non sei decir, pero Creo que está todo penso esgotado. que están esgotados. Sí. E vai ser algo, eu creo que único, non? Mañá con Carlos Núñez nesa igrexa de Santa Marta de Ortigueira, non? Que vai pasar ali? Que vai facer? Pois imos ter tamén cantigas de Santa María, cantadas algunhas, pero tamén vamos a ter música instrumental, lóxico, Carlos Núñez, e va a ter unha variedade de frautas, de gaitas medievais tamén, aparte de alguna desas sus típicas cancións e temas populares que tamén houberan... e tamén pezas do Renacemento que forman parte da tradición que seguía a medieval no galego-portugués. Tú eres un gran especialista investigador na música antigua, non? Vale. Digamos que sí, que é parte do meu gremio, que traballo en iso. Son cantante, pero para facer este tipo de canto fai falta investigar. Claro. O sea, que o que poderán gozar mañá en Ortigueira unha viaxe ao pasado de sons estudiados e recreados, pero nos imos facer tamén unha viaxe ao pasado para coñecer a historia de Blas. É curioso, porque non é sinxela. Árbol genealóxico hai que Aí en Lobedes tomar nota. naciches en Estados Unidos, non? Correcto. Pero ti tes ascendencia galega e ucraína. Tamén correcto. Tamén pasaches pola Argentina, viviches os anos aí. Incorrecto. No, pasan os teus pais. Sí, o meu pai. Pero teu pai é galego ou que? Sí, pero non é galego da Península Ibérica. A ver se... É galego Ten de sentido. Argentina ou que pasa? Non, É galego da tampouco. diáspora? No, tampouco, pero Da Galiza. sí, algo así, máis ou menos pro estilo, pero é que hai dúas Galicias. Sinto decir que hai dúas Galicias. Non o sinto decir, porque é unha casualidade moi interesante que en Ucraína e Polonia hai outra Galicia. Ah, sí? Sí. É un sitio que se chama Galicia? Galicia ou Halečina. Galicia. Galicia, sí. Na Ucraína ou en Na Polonia? Ucraína e tamén na parte fronteriza que é Polonia. Con sí. Polonia. Vale. Pero ahora queremos que nos contes un pouco a historia. Eu sei que os teus pais namoraron en León. Exactamente, sí. Pois, denantes diso, o que pasou que o meu pai saiu de Ucrania a súa familia, os meus avós, que coa guerra, 80 anos fai, cando o primeiro tomatón caeu ali, pois escaparon, chegaron a un campamento de refugiados en medio de Austria, naceron o meu pai e a súa irmá, despois foronse mediante o barco que debía haber salido para os Estados Unidos, que non o poideron
coller, pero despois que a colleron a Argentina. Os teus avós co teu pai. Os meus avós como meu pai e seus irmãos. E ti onde aprendes ti o galego? Porque falas moi ben o galego. Pois moitas grazas, eres moi xeneroso. Pero teño que dicir, iso foi parte familiar e tamén parte por querer manter viva a lingua, que é moi importante. Aunque falalo ben, tes léxico e aparte tes boa fonética, non? Falo bonito, así que Sí, fala a moi pesar bonito. de toda esa mistura cultural, tes un arraigo moi especial sentimentalmente tamén con Galicia. Imagino que dende pequeno tamén inculcado pola familia. Contanos esta fermosa historia de amor con Galicia. Pois, dende que era rapaciño, que houbera vivido a veranear nos braus de infancia ata que tivera edade maior. Despois xa viña pola miña conta, pero teño familia pola Mariña, que onde a familia, e tamén por aquí, pola provincia da Coruña. Pola Mariña, por onde? Eu son da Mariña, San Cibrián. San Cibrao. San Cibrao, que está... Sitio máis bonito, San Cibrao. Sí, Se non coñecen San Cibrao. Precioso, verdad? Efectivamente. Tes familia ali en San Cibrao. Sí, temos familia ali, da zona, da comarca. E sí, precisamente todos os veraus os pasaba ali. Despois xa acabei nos Estados Unidos, acabei xa indo un poquinho menos, pero aínda reforzado a lingua cando poidera. E despois vivindo en Neire, en Irlanda. En Irlanda. Sí, señor. Que ali el ten un programa de radio. Hoxe estás no pensando en ti, non? Comercial. Pola noite, ou sexa, de madrugada do venres, pero a la una... Momento especial para ti, porque ti tamén escoitas sempre o programa dende todas as partes do mundo, non? Que é o que ten a radio, a maxia da radio. Sí, gústame moito e ademais vai ser unha promesa que debolle a Marcial porque coñecímonos en Bretaña, no Festival de Medios Célticos. Ai, é certo. Claro. Ali estiveron... Pero non te deites moi tarde, que mañá tes concerto aí en Santa Marta Ortigueira. Vou calibrar ben as horas de sono. E vemos que Roberto ten un instrumento na man que non é o mesmo que o que tes ti. Non, é outra zanfona. O que tes ti é unha zanfona, que a mí non me parece... Zanfona é zanfona, como nome común. Zanfonas, zanfoña, sinfonia. Sinfonía é o nome medieval que se lle dai a esta forma do instrumento, pero basicamente a forma é o que cambia. O instrumento é o mesmo, basicamente. Isto é unha zanfona que chamase organistrum. Se mirades no Pórtico da Gloria, hai tamén un organistrum. Sí, é verdade. Pero é outro tipo de organistrum solamente porque ise se toca con dous persoas, con dous ancianos que están ali tocando. Un lle dá a manivela, outro toca coas craves, pero iste é un exemplar que tomeino das catedrais de Burgos, de León e tamén Iniesta, que ten precisamente a posibilidade de que o toque unha persona solamente. Mira, Roberto tocando un instrumento. Está flipando ahora mismo. Nunca tocaron a E non zanfona? sona mal, Hai que ter moito xeito, hai que saber de verdade para Parece sacarlle difícil, bo... non? Sí, non sempre se comportan da mellor maneira, non lle das moito mimo, etc. Pero Moi bonita esa. Que madeira será esa? Sabes que madeira? Esta é madeira de arce, que sí. Bonita esa Sí, madeira. é ben bonita. Imos facer unha cousa. Vlad, podemos escoitar como soa esta zanfona? Sí, Tocamos sí. chos dous a dúo, algo, se queres. Vale, moi ben. Despechar. Ben. Oye, mira por dentro. Que bonita. A miña non ten... A miña tamén ten motor. Sí, ten motor. Sí, sí. Afínase aí. Sí. Pero ti non podes, que che fai falta a chave. Con sabia precaución non xa deixou. Nas mentes sempre ter debemos as feituras. Cantigas as cantaban todos os rato os trovadores conistas, pero máis apropiadamente conista. Ixe era máis ben para un uso do clérigo eclesiástico, pero tamén soa moi ben. Dalle un pouquiño así, en ángulo, e che vai soar. Soaban nas igrexas, Sí. habitualmente. Ah, yeah. Sí, no, ibas ben, Onde vai o meu romeiro? Onde vai a Romaría? Que bonito, que bonitos son, Pois sí,
ten un son moi especial, moi especial. E isto é claro que as condicións atmosféricas tamén cambian, por eso tú ahora afinas, non? Sí, sempre hai que... Co calor, co frío... Efectivamente, humedade tamén. E cantos instrumentos tocas? Tocas máis instrumentos, claro. Máis que nada canto, toco un poquinho de percusión, toco no concerto de Carlos vou tocar unha guitarra renacentista, pero principalmente, é que hai mestres deste instrumento que eu non son propiamente dito un mestre deste instrumento, máis ben un amateur, un poquinho máis profesional. Multiinstrumentista, con multinacionalidade e ademais humilde. Moitísimas grazas, Blas. Gracias por contarnos a tua historia, gracias, de verdad, por contarnos. E iso que vai pasar mañá en Santa Marta de Ortigueira, oxalá pasen máis sitios e podamos ir a vervos, tanto a ti como a Carlos Núñez.